Digamos aquí a celebrar esta reunión aquí na rúa para presentar pois, as actividades que imos a desenvolver a Federación Galega das Asociacións dos Amigos do Camiño de Santiago xunto con a colaboración de outras institucións, non? Para conmemorar o 10º aniversario do que é o Camiño de Inverno 2016-2026, non? Entón, bueno, creemos que o Camiño de Inverno pois, necesita pois, un poquinho de mimos, non? Temos que darlles un poquinho de mimos, temos que resolver algúns problemas que ten aí e quizás tamén organizar un poquinho pois, todas as distintas actividades que se fan de distintas organizacións e encauzalas por o mesmo camiño, non? Este é o obxectivo desta reunión. Que imos presentar aquí así interesante? Pois, a primeiro é unha credencial. A credencial que do Camiño de Inverno, do 10º aniversario do Camiño de Inverno. É unha credencial oficial que podemos sellar e nos van a dar a Compostela ali na igrexa. É unha credencial que colaboramos ca Federación Española dos Camiños de Santiago para facer esta credencial típica do 10º aniversario, non? Que creemos que é moi interesante ter un recordo, non? Distinto ás outras credenciais. Por outra banda, imos facer tamén un congreso. A FEGAP vai a facer un congreso ao longo do Camiño de Inverno, alá suponemos que en outubro ou por aí, donde imos a ensinar os puntos máis importantes do que é o Camiño de Inverno, como por exemplo o albergue de Diomondi, os cóvados de Belesar, e outros sitios por aí así interesantes para dar a coñecer o público en xeral, non? E remataremos ese congreso do Camiño de Inverno pois en Santiago de Compostela con unhas charlas e unhas conferencias de eruditos sobre o tema, non? Eso é para dar a coñecer o Camiño de Inverno entre os peregrinos, non? Pero aparte dese congreso da FEGAP, tamén o que imos facer vai a ser un congreso distinto, que eu creo que vai a ser unha gran innovación, que xunto con Experiencias do Destino, que é unha empresa, imos facer un congreso para inversores. Por qué? Porque eu creo que o Camiño de Inverno necesita, pois un poquinho de arranque inversor, non? Pois algúns establecementos pois que non están funcionando ou que non se sabe moi ben que facer con eles, darlle máis hospedaxe aos peregrinos. Entón necesitamos traer a inversores de fora, van a ser unos 30-40 inversores que van a vir aquí e van a coñecer, pois o Camiño de Inverno e todas esas capacidades de inversión no Camiño de Inverno. Non ten que ser xusto no Camiño, pode ser no Camiño, pode ser en hostelería, pode ser na Ribeira Sacra en bodegas, en viños, é ensinar a zona para invertir, non? Entón serán, pois eso, 30 ou 40 que virán aquí, virán as oportunidades de inversión, cada concello, pois ensinará onde se pode invertir, que é o interesante, cales son as oportunidades de negocio, e despois remataremos eso en Lugo, donde a xente que ofrece produtos do Camiño de Inverno, xunto que a xente que quere mercar esos produtos, pois a ver se conseguimos que cheguen a un acordo. E faremos un dossier de todas esas plan de inversións que pode ter o Camiño de Inverno. Eu creo que pode ser moi interesante de cara a revitalizar pois algunhas zonas, de cara a buscar inversión fora, que moitas veces é difícil, e sabemos que hai moita xente que quere vender e non é capaz de vender, pois aí vamos a poñer en contacto a xente que quere vender, a xente que quere comprar, non? No Camiño de Inverno. Entonces, esos dous grandes congresos, despois o que é a credencial do Camiño de Inverno tamén, e depois aquí ASUM, da Asociación de Valdeorras, pois vai a facer uns cuadernillos chulísimos de todo o Camiño de Inverno das plantas, non? Todo tipo de plantas, de árbores, das propiedades curativas das plantas, dos árbores que podemos atopar ao longo do Camiño de Inverno. Materiales exclusivos que o peregrino poida levar de recordo para lá e que le sirvan tamén para facer un Camiño de Inverno distinto, un Camiño de Inverno interactivo, un Camiño de Inverno que se vaya coñecendo o que se vai ofrecendo. E despois estamos abertos a todo tipo de suxerencias por parte das asociacións, dos concellos de aquí, para colaborar no que sexa necesario. Hai datas